O barrio é todavía bastante descoñecido na cidade, diría eu. Creo que ten moitas posibilidades, pero todavía a xente ten que comezar a chegarse un pouquiño máis e verán todos os seus atractivos. Eu son Lidia de la Fuente, da empresa Camiños con Arte. Eu son guía oficial de turismo de Galicia. Camiños con Arte é a miña empresa a través da que ofrezo un servizo de visitas guiadas en Galicia, en galego, castelán, inglés, alemán e colaborando con outros profesionais tamén en francés, portugués e italiano. Estaba participando nun coworking no CEI Nodus, propuxéronnos participar na xornada de portas abertas para coñecer os locais da tinería, pareceume unha proposta interesante e así foi como cheguei aquí. Creo que moitas veces cando comezas un proxecto, comezas na casa, é o máis habitual, non? O feito de ter un lugar, unha oficina, creo que te axuda bastante a medrar como emprendedora. Hai que arriscar, hai que intentalo e sempre ter un plan B, C, D, E, por si veñen tempos difíciles. Pero eu animo a xente que teña espírito emprendedor que se boten pa diante. Sí, contenta. Contenta e si tes un pouco ese sentimento de querer emprender, querer apostar por algo propio, creo que o hai que intentar. E pareceme bonito poder levar a cabo un proxecto no que poño en valor a miña terra. A historia, o patrimonio, a arte, ese quizás é o principal motivo polo que regresei a Galicia e polo que me instalei en Lugo, na miña cidade. O perfil de turista que visita a cidade de Lugo é un perfil de turista cultural. Cada vez veñen máis peregrinos facendo o camiño primitivo. Podedes atoparme en caminosconarte.com e nas redes sociais como Caminos con Arte, Twitter, Facebook, Instagram e YouTube. Ou na oficina da tinería Recanto do Miño número 8.